Hola a todos y a todas, somos Ángel e Arantxa e hoxe imos recomendar un libro famoso pertenecente a unha saga que sería Percy Jackson e o Ladrón do Raio. Vale. O Ladrón do Raio é o primeiro libro da saga, que consta de 5 libros. Foi escrita polo autor Rick Jordan. O libro tivo tanto éxito que, a máis de facerlle unha saga, conta con varios spin-offs, temas relacionados ao libro, ao propio universo que amplía a súa cultura literaria. Esta pentagoloxía trata sobre Perseo Jackson, mellor conocido como Percy, que é un neno que padece TDAH e dislexia. Pero despois descubre que isto débese a que é fillo dun deus grego e dunha mortal. Así que agora, acompañados por o seu mellor amigo Grover, un sátiro, e unha nena, filla de Atenea, Annabeth, van recorrer todo os Estados Unidos para descubrir quen é o Ladrón do Raio, que pertence a Zeus. Vale. Como dato curioso temos que esta historia ven de que o fillo do autor ten TDAH e dislexia. Entón, na noite, para dormir ao rapaz, o que facía era contarlle esta historia. E despois, esta historia transcribiu a un libro. Porque antes de ser escritor, o autor era profesor de mitoloxía para nenos con dificultades de aprendizaxe. Isto sería todo. Se queréis saber máis sobre este fantástico libro, anímovos a que o leades.